O doutor Taboada anuncioume que non me queda moito tempo. E de seguro leva razón. Coñezo dende hai anos, e nunca foi home de palabras baleiras. Mais antes de que este corpo, xa gastado polas vixilias e os desvelos, non dea para máis, sinto a necesidade de poñer por escrito a miña memoria. Non por vaidade, nin por deixar nome grabado en papel. Para que Xacinta e os meus fillos saiban quen fun e por que fixen o que fixen. Para que comprendan como un mozo nacido en Maside decidiu traer a súa familia a este lugar que medraba arredor dunha feira, cando aquí nada había aínda certo. Son tempos novos, de leis e esperanzas, de espírito liberal que tamén nos alcanzou. Mais a vida dun home mídese non polas proclamas, senón polo que deixa atrás cando sabe que o seu tempo se esgota. E o meu, ben o sinto, está xa en declive. En Santiago aprendín máis do que dicían nas leccións. Nas aulas falábase de galeno en latín, mais nos corredores corrían novos ventos. Algúns mestres seguían a vella escola, outros, máis discretos, falaban de experiencia e razón. Eu escoitaba e gardaba. Foi Agustín Valeiras quen me persuadiu de que o porvir non estaba en Maside, senón no Carballiño, onde arredor da feira medraba cada día unha veciñanza nova. Abrín alí a primeira botica, na Rúa do Villar. Mais asiña a casa se nos fixo estreita, pois con Xacinta trouxéramos xa 3 fillos. E outros 3 naceron despois baixo aquel novo teito. Merquei entón a bella casa do Castellano e ampliei o establecemento. Mesmo asumín a estafeta das cartas, de xeito que a botica non só servía para sandar corpos, senón tamén para traer e levar novas. Entre frascos, fórmulas e papel selado, pasaban polas miñas mans as doenzas dos homes e as esperanzas dun lugar que apenas comezaba a erguerse. Nunca pensei que os libros que lera en Santiago acabarían chamando á porta da miña propia casa. Falárase moito de Francia, de razón, de progreso, de novos tempos. Mais as ideas viaxan lixeiras, os exércitos non. E cando os soldados cruzaron a fronteira, non viñan traer filosofía, senón pólvora. Levaba xa 10 anos coa botica aberta no Carballiño. 10 anos medindo ervas, moendo raíces, escribindo receitas con letra firme. 10 anos vendo medrar os meus 6 fillos entre frascos de vidro e cheiro a romeu seco. Non era un revolucionario, mais tampouco era cego. A verdadeira ruptura chegou un día de feira, na propia rúa, cando vino un paisano ao que os gabachos lle requisaron as vacas sen máis razón ca súa forza. Resistiu. Derrubárono. Golpeárono diante de todos, como se quixesen que aprendésemos a lección. A partir de aí xa nada foi igual. Viñéramos expolios nas feiras, as requisas de gran, os abusos nas casas, as detencións sen explicación. E logo, o peor. As execucións exemplares, feitas para sementar medo máis que para castigar delito. Aquelas non eran mañas de liberdade nin novas luces traídas do norte. Eran disciplina de ocupación. Eran sangue. Eu, que admirara certas ideas francesas, comprendín entón a diferenza entre principios e imposición. A razón non se impón a sabre. A liberdade non se escolta con fusís. E foi así como, sen proclamas nin bandeiras, decidín dar un paso adiante. Non foi un impulso. O que vin naquela praza non se apaga coa noite. Quedou dentro de min, como unha brasa que non deixa dormir. Comprendín que xa non podía seguir mirando dende a porta da miña casa. Fun falar con Benito Munín. Non fixeron falta discursos. El coñecía o momento e coñecíame a min. Escoitou en silencio e, cando rematei, só dixo: se das o paso, xa non hai volta atrás. Non a había. Partimos días despois, de noite, evitando camiños principais, corredoiras húmidas,
soutos escuros, pasos medidos. Non era cuestión de valentía, era prudencia. O destino era entrevistarnos co xefe da zona norte da resistencia en Galicia, o Marqués da Romana. A reunión celebrouse nun pazo afastado. Mapas sobre a mesa, novas recentes das posicións francesas. Falamos da Limia. Alí estaban acantonados. Controlaban pasos, requisaban mantemento, facían sentir a súa presenza. Expliquei o que sabíamos do sur, os seus movementos, os puntos vulnerables. Non buscábamos unha batalla aberta. Iso sería suicidio. Buscábamos desgaste, ataques rápidos, golpear e desaparecer. O Marqués escoitou, preguntou o necesario e decidiu. Cedeunos 100 voluntarios cataláns, homes afeitos á guerra irregular. Si o plan para sorprender aos gabachos deseñouno o capitán Bernardo Cachamuiña. Eu sabía cal era o meu lugar. Cumprir. Cachamuiña unírasenos preto de Ourense para dirixir as operacións. A súa presenza daba orde ao que, doutro modo, sería só entusiasmo. Cada movemento estaba pensado. Mais no campo, a realidade nunca obedece completamente ao papel. E foron eles quen nos sorprenderon nos camiños próximos a Taboadela. Os voluntarios cataláns, situados no flanco máis exposto e dirixidos por outro mando, foron os primeiros en dubidar. O lume apertaba, a presión medraba, e decidiron retirarse. Eu vin o movemento, vin como a liña se abría, e comprendín que quedábamos sós fronte ao avance inimigo. Cachamuiña tentou convencelos, mas xa era tarde. A formación rompía. Manternos alí significaba caer sen proveito, e unha retirada a tempo tamén é disciplina. Foi entón cando nós tres iniciamos a fuxida. Non corrimos sen rumbo. Recuamos cubríndonos, procurando as marxes, buscando a noite que xa comezaba a caer. A rabia queimaba, pero a cabeza debía permanecer fría. Coa escuridade dominando os camiños, puxémonos en marcha. Propuxen tirar ata o Carballiño e agocharnos na miña casa. O capitán asentiu coa cabeza, e cara alí puxemos rumbo. Corredoiras, leiras molladas, silencio absoluto. O único son era o das botas sobre a terra húmida. Camiñábamos sen falar, mais eu sentía a presenza dos dous ao meu carón. Cachamuiña avanzaba firme, mesmo na retirada, coa mesma autoridade que no ataque. Non precisaba dar ordes. Abondaba o seu paso decidido para marcar o rumbo. Benito, máis atrás, respiraba fondo, pero non afrouxaba. Coñecía o dabondo para saber que aquela noite estaba a agardar máis rabia ca medo. E mentres avanzaba, comprendín algo. Un combate pérdese nun intre. Un erro, unha dúbida, un franco que cede, e todo se derruba. Mais unha causa non se perde mentres tres homes continúen camiñando na mesma dirección. Aquela noite non éramos un exército. Éramos vontade. E iso, ás veces, é máis difícil de derrotar ca unha liña armada. Antes do abrente alcanzamos o alpendre situado na parte traseira da miña casa. Non quería asustar a miña muller nin aos rapaces. Alí nos acubillamos, sen luz, sen lume, apenas palabras. Despois daquel suceso, Cachamuiña, xa recoñecido como xefe militar ourensá, tratou de organizar as guerrillas con maior orde e disciplina. A min confioume a tarefa de garantir o abastecemento de armas. Dende o Carballiño, aproveitando o servizo de correos e a silenciosa rede de arrieiros que comerciaba con Portugal, introducimos pólvora, fusís e munición. Así fomos armando veciños e formando milicias pequenas, móviles, afeitas ao monte e á sorpresa. O noso obxectivo era minar e desorganizar o contingente francés acantonado en Ribadavia, impedindo que consolidase o seu dominio na comarca.
O episodio decisivo que mellor lembro produciuse cando un destacamento gabacho fixo alto en Maside. Souben daquela que non podíamos deixar que se reunisen co mando de Ourense. Na ponte de San Fiz agardámolos. Aquel paso estreito, entre auga e pedra, converteuse no noso aliado. Cando a columna entrou confiada, pechamos o paso polos dous extremos. O primeiro disparo rachou o silencio da tarde, e tras el estalou a emboscada. Foi unha loita breve, feroz, decisiva. Ao noso lado combateu tamén o temido guerrilleiro de Garabás, Francisco González, o labrador, que xa sementara moita inquedanza nas filas francesas. Aquel día en San Fiz non só derrotamos un pelotón, demostramos que esta terra podía erguerse contra o invasor e vencer. A seguinte emboscada foi para roubarlles armamento e munición. Foi no camiño das Grobas, en Mesego, esa corredoira fonda, entre muros de pedra cubertos de musgo e carballos vellos. Ao final desa corredoira facíase unha curva moi pechada, onde remataba unha costa dura, desas que fan subir o peito. O monte estaba en silencio. Dividímonos en falar. 2 homes baixaron para pechar a retirada. Outros quedaron en riba entre os carballos. Eu quedei agochado nunha rocha con boa visibilidade. Escoitamos o son das botas contra a terra. Deixámolos entrar na corredoira ata que pasaron a curva. Recordo aquel instante de silencio. Respirei fondo e disparei. O monte estalou en ecos. Os franceses quedaron atrapados entre os muros sen saber de onde viñan os tiros. Collimos armas e cartuchos e desaparecemos por o monte. Cando todo rematou, o camiño das Grobas volveu quedar en silencio, como se alí non pasase nunca nada. Despois da emboscada seguimos adiante. Xuntamos homes no Carballiño e no Ribeiro. Xente de mans encallecidas que nunca marchara a guerra, pero que sabía resistir. Chegamos ás muralles de Vigo coa fame no corpo e determinación nos ollos. Diante da porta da Gamboa, un dos nosos tentou abrila a machadazos. Caeu baixo o lume inimigo. Cachamoiña avanzou sen dubidar. Collín aire e fun tras el. Os golpes retumbaban na madeira. Estelas, fume, pólvora. Vin como o sangue lle manchaba a camisa cando o feriron, mais seguía golpeando. Unha vez, outra máis, ata que a porta cedeu. Entramos case a empurrón, atropelándonos uns a outros. O aire dentro cheiraba a pólvora e pedra húmida. Os franceses recuaban polas rúas da Vila Bella, disparando dende as esquinas. Nunha praza pequena fixemos fronte a unha descarga cerrada. Vin a Cachamuiña, ferido, avanzar igual, espada en man, berrando que non lles deamos respiro. Empuxámolos costa arriba. Xa non defendían tasas, corrían cara ao alto, cara ao castro. Seguímolos pola pendente, entre muros e viñas, mentres a xente saía ás portas e nos sinalaba o camiño. Cando se pecharon tras as murallas do castelo, soubemos que a cidade xa era nosa. O que quedaba en riba do monte foi cuestión de tempo.